Ola, que tal? Moi boas tardes. Decirvos que fai uns intres que quitamos todas as máscaras e que estamos cumprindo todas as medidas de seguridade. Moi boas tardes a todas e a todos e benvidos ao segundo encontro de Xacobeo Peregrinas. Este Xacobeo Peregrinas está impulsado pola Xunta de Galicia, levado a cabo pola Consellería de Emprego e Igualdade e polo Departamento de Turismo de Galicia. Teño que darvos as grazas a todas as persoas que nos estades a seguir dende as vosas casas a través de internet e tamén a todas as persoas, as mulleres e os homes que están hoxe aquí presentes en Mondoñedo, neste sitio tan especial que é o Centro de Interpretación do Camiño do Norte. Xacobeo Peregrinas ten como obxectivo principal crear espazos de reflexión onde mulleres que son destacadas en diferentes disciplinas profesionais falarán das súas experiencias da vida, do seu camiño interior, desa peregrinación con elas mismas e todo ao redor do Camiño de Santiago. 10 encontros en 10 puntos estratéxicos do Camiño de Santiago, onde a muller vai ser a protagonista. Hoxe atopámonos aquí no Centro de Interpretación do Camiño do Norte en Mondoñedo, un pobo espectacular. Eu quedei abraiada, é a primeira vez que o visito, estou segurísima que o visitarei moitísimas máis veces. A parte, vou vos a decir unha cousa, eu sou ponteareana, e cando cheguei hoxe aquí e mirei diante da catedral unha alfombra floral, que é o máis típico en Ponteareas, as alfombras do Corpus Christi, dixen eu, isto seguro que o fan por min para darme a benvida e por Nava Castro, que tamén é ponteareana como a min. Pois estamos iso no Centro de Interpretación do Camiño do Norte en Mondoñedo. Aquí o peregrino pois ven a buscar esa información, calquer tipo, pois si quere saber pois sobre a súa historia, sobre a súa tradición, sobre o seu patrimonio cultural, natural, etc. Este é o sitio perfecto para o peregrino. E vou vos a decir unha cousa, sabedes que o Camiño do Norte é o terceiro máis transitado, o terceiro elexido polas peregrinas e polos peregrinos. Primeiro está o camiño francés, despois o portugués e despois o do norte. Está crecendo ano tras ano. E no ano 2015 foi declarado Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Eu fixen o Camiño de Santiago portugués, estou segura que este Xacobeo 21-22, se non este ano, ano que ven, farei tamén o Camiño do Norte, porque é abrallante, a verdade que sí, convido-vos a todos a que tamén o fagades. Bueno, pois eu sou unha auténtica namorada do Camiño de Santiago e tamén unha namorada deste tipo de iniciativas que me encantan, como é Xacobeo Peregrinas, que este programa está levado a cabo e son as responsables dos departamentos da Consellería de Igualdade e Emprego, liderada por María Jesús Lorenzana, por a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro. Parabéns as dúas, benvidas. A verdade que é un placer. Hoxe estades moi ben acompañadas, teño que decirvos, acompañadas unha campiona en toda regla. Hoxe temos connosco unha muller fantástica, unha campiona olímpica. Gañou a medalla de ouro nos Xogos Olímpicos de Londres do ano 2012. Ángela Pumariega, benvida, e para nós tamén un placer hoxe terte aquí. Muchas gracias. La verdad que agradecer este tipo de iniciativas porque es muy importante, primero, dar a conocer el Camino de Santiago, que siga creciendo, y también con el lema de Xacobeo Peregrinas, que creo que es muy importante también fomentar y cada vez animar a que cada vez haya más mujeres haciendo este tipo de iniciativas. Moi ben, pois hoxe falaremos de moitas cousas, pero falaremos en especial do Camiño de Santiago, da vida mesma e da muller. E falando da muller, quería preguntar, e falar tamén un pouco sobre o conselleiro que falou no primeiro encontro, que decía que o Camiño de Santiago de por sí é feminista. No ano 2019, o 51% dos peregrinos e peregrinas que fixeron o camiño, das persoas que fixeron este camiño, eran mulleres. Iso é unha fantástica noticia, verdade? Sen dúbida, claro que é unha fantástica noticia. Bueno, eu en primeiro lugar gustaríame un pouco agradecer non a Mondoñedo e sobre todo que eu creo que non ven o espectacular que é o centro de interpretación onde estamos hoxe aquí do Camiño, e agradecer por suposto tamén a presencia de Ángela
e das outras invitadas, porque iso é un pouco que estamos buscando tanto turismo como igualdade, non? Poder falar un rato, pero poder falar con mulleres que realmente son elas as que teñen que falar e non nos, mulleres relevantes, mulleres importantes e mulleres que amosan un pouco pois, ese espírito do que ti falas no camino, non? A igualdade é real porque son mulleres que teñen amosado a través do seu traballo, do seu esforzo, que son tan ou máis relevantes cos homes precisamente porque valen tanto ou máis cos homes que teñen o seu carón. Eso é un pouco a iniciativa que buscamos nesta confluencia entre o Camiño de Santiago e a Consellería de Igualdade, porque todavía quedan moitas cousas non por facer dentro do eido da igualdade. Tense avanzado moitísimo, o falábamos no anterior encontro, isto é evidente, se pensamos ou se comparamos principios do século anterior, pensamos onde está a muller hoxe en día, pois claro, o camiño é evidente que se está percorrendo e que non podemos dar ningún paso atrás, pero todavía queda por facer. Creo que queda moito por facer no ámbito da concienciación e da educación. A sociedade en xeral, pero dende que os nenos e as nenas comenzan os seus estudios, non? Estamos insistindo moitísimo, en primeiro lugar, xa dende o punto de vista da propia formación como persoas, da educación formal, necesaria e o patrimonio maior que pode ter unha persoa e o que realmente pois lle vai permitir a unha muller ser libre, ser independente e ser igual, que amosan claramente pois as mulleres que van a estar aquí, que eso é, como digo, o que estamos buscando. As mulleres que son preparadas, formadas, cada unha no seu eido, en eidos completamente diversos, que tamén é un pouco o que se está buscando, e que demostran que teñen esa independencia, esa liberdade para falar e para contar a súa historia, porque realmente teñen loitado por elas e teñen esforzado e son mulleres de talento. Gustaríame falar un pouco particular, porque temos aquí a Ángela coa igualdade, non? Esa parte que digo que creo que temos que insistir que a educación, hai unha parte importante que non é solamente a formación, senón, como dicía antes, a sensibilización, a concienciación. A concienciación dos nenos e das nenas nesa igualdade que eu penso que se pode facer mesmo dun xeito transversal nas escolas. Podemos estar ensinando matemáticas, estar de algún xeito concienciando os rapaces. E aí o deporte facilita moitísimo a labor de concienciar, de sensibilizar a xuventude. Os rapaces e as rapazas teñen moitas pois en deportistas, pois exemplos a seguir. O deporte, ademais, eu penso personalmente, é algo fabuloso nos valores que representa, porque representa o esforzo individual, o traballo tamén en equipo, é un exemplo de inclusión en moitos aspectos. Son tantos os valores que representa que a igualdade tamén é un deles ou dos que nos podemos ver reflexados. Por iso, dende hai 6 anos, dende o 2015, penso que empezamos con moita forza a colaborar entre a parte de igualdade do Goberno Autonómico e a Secretaría Xeral do Deporte. Agora mesmo estamos pois o último patrocinio para que se vexa a trascendencia que lle damos ao Goberno neste sentido. Imos facer un patrocinio para as deportistas que van aos Xogos Olímpicos de Toquio e as deportistas de alto nivel que hai en Galicia, o que destinamos para transferirlle á Secretaría Xeral do Deporte €500 000, precisamente para patrocinar e para que eles de algún xeito trasladen á sociedade ese principio de igualdade, non? Entón, eu, pouco máis, agradecidísima da recepción que está tendo pois, estes encontros e agradecidísima a cada unha das mulleres que están achegándose a Galicia e o camiño para tamén pois, trasladar todo isto a todos os que nos están vendo a través desa pantalla. Pois aí queda, de verdade que moi contentos de escoitar todas estas novas que vamos a facer. Falando tamén un poquinho da igualdade, que sí que falábamos que do camiño é feminista, creo que non podemos falar do deporte, de que sea feminista, non? Sí que hai como desigualdades entre homes e mulleres. Quería que me falases ti, Ángela, que disto sí que me vas a ter moito que contar. Pues la verdad que
cada día vamos mejorando mucho más, los datos cada día son mucho mejores en cuanto a igualdad, pero queda muchísimo camino por recorrer. Es decir, para empezar, la ley del deporte nacional es del año 90. Es decir, desde el año 90 a hoy en día, el deporte femenino, el deporte general, ha evolucionado muchísimo. Con lo cual, creo que uno de los primeros pasos para trabajar en igualdad son esas políticas, ¿no? Porque por ley el deporte femenino no es profesional, con lo cual es muy difícil también avanzar. Yo diría que en deporte base se está haciendo un trabajo, bueno, tanto en deporte como en niños y niñas, ¿no? Se está haciendo un trabajo bueno y ya casi en muchos deportes hay un 50% de niños y niñas, con lo cual es un buen primer paso para pensar en el futuro. Pero, por ejemplo, en deporte juvenil, por lo menos con los datos de Asturias, que me imagino que serán parecidos en casi toda España, hay un 90% de abandono de deporte femenino. Pues porque se dedican a estudiar, porque casi no tienen tanto futuro como los hombres, con lo cual hay muchísimo margen de mejora en ese deporte femenino. Yo, por ejemplo, cuando empecé a competir en vela, en este caso, con 10 años, casi todo eran chicos a mi alrededor. Y sí que es verdad que yo no sufrí igual tanta desigualdad como en otros deportes porque pues competí con mis compañeros como una más. Entonces eso creo que es importante, que el deporte es uno de esos valores que, bueno, como bien explicabas, que es importante porque tiene unos buenos valores y entonces trabajar por el mérito, ¿no? Al final quien gana pues es quien lo hace mejor, quien haya entrenado más, quien tiene más talento. Entonces son muy importantes esos valores para seguir educando en igualdad. Creo que es muy importante, aparte de las políticas, esa educación desde los años más jóvenes. Y yo más o menos casi toda mi vida deportiva o los últimos años ha sido en campaña olímpica, y sí que es verdad que en las campañas olímpicas está muy igualado el tema de hombres y mujeres, ¿no? Entonces, pues bueno, pues sí que es verdad que he tenido la suerte, no como otras compañeras, que pues bueno, he podido destacar por mis méritos, no por otras razones, y bueno, pues siempre mis compañeros han tenido mucho respeto conmigo. Pero queda mucho por trabajar en tema de igualdad, primero por esa ley, y segundo, por ese abandono de deporte femenino, que luego eso conlleva a que hay muchas menos entrenadoras, hay muchas menos directivas, hay muchas menos deportistas profesionales, con lo cual al final hay un salto enorme en el deporte que bueno, pues que se debería trabajar para llegar a esa igualdad. Yo, como digo, pues trabajar por hablar de deporte, no de deporte femenino y masculino. Bueno, queda moito por traballar, quedome con iso, Ángela, pero bueno, vamos dando pasos importantes e iniciativas moi boas como a que falábamos ahora de Xacobeo Peregrinas, e tamén hai unha que me encanta, que está levando a cabo a Asociación Marinas del Norte de España, que é a Travesía Navega el Camino. Bueno, quero que me contes de que se trata esta travesía. Este ano, que é cada súa sexta edición, polo Xacobeo 21-22, pois van facer algo moi especial. Entón, contame, por favor, e fálanos, explícanos que é esa travesía e tamén cal é a relación que ti tes con ela. Pues la verdad que este año va a ser la sexta edición que se hace como tal, ¿no? Ese proyecto del Camino de Santiago a vela, que yo la verdad que, a pesar de dedicarme mis últimos años a navegar, no conocía que se podía hacer el Camino de Santiago a vela, que creo que es otra forma, otra oportunidad, ¿no? De dar a conocer el camino y de pues abrir más mercado y dar más opciones a la gente. Y entonces, pues siendo el sexto año, la verdad que con el coronavirus pues obviamente ha trastocado los planes de casi todos los proyectos. Entonces, bueno, como no se podría hacer un evento multitudinario, pues el año pasado creo que fueron 30 barcos a la vez haciéndolo, querían hacerlo un poco especial. Y entonces esta edición lo que dedicaron es hacer el Camino de Santiago navegando por la igualdad. Y un poco pues el lema es la mujer y el mar. Y entonces fue cuando este proyecto se puso en contacto conmigo para ver si yo quería ser la capitana de este proyecto. Y en un barco, entonces saldremos el 4 de junio desde Bilbao hasta Villagarcía, iremos navegando en un barco formado íntegramente por mujeres. Todas ellas, sus profesiones relacionadas con el mar, que la verdad que no solo la vela, que es un deporte a priori
o tradicionalmente masculino, la verdad que parece que las profesiones relacionadas con el mar también suelen ser tradicionalmente masculinas, pero cada vez hay más mujeres, entonces es importante darlas a conocer, dar a conocer esos trabajos y al final también que sean referentes, ¿no? Porque teniendo referentes, pues igual cuando no conoces ese tipo de trabajos, pues no entran en tu baraja de cartas para decir a qué me dedico, ¿no? Entonces, bueno, pues se junta las dos cosas, tanto el Camino de Santiago en año Xacobeo, el trabajar o navegar por la igualdad, y la verdad que cuando me lo dijeron no pude decir que no. Me gusta mucho tanto el Camino de Santiago y sobre todo pues yo creo que el trabajar por la igualdad, ¿no? El fomentar que haya mujeres que quieren hacer el camino, como en este caso que son el 51%, pero también sobre todo el dar a conocer todos esos oficios relacionados con el mar que quizás no sean tan conocidos. Bueno, encántame iso de navegar pola igualdade, unha iniciativa maravillosa. Nada, non sei que che parecen estas novas formas de facer o camiño. Eu sempre digo que non fai o camiño porque non quere, porque se pode facer da forma tradicional, a pé, podes facelo a cabalo, podes facelo en bicicleta, agora podes facelo tamén a vela, o sea, que che parecen estas novas formas? Este Xacobeo 21-22 quizáis apareza unha nova forma, polo aire, por exemplo. Non quero dar ideas, Efectivamente, boas tardes e moitísimas gracias á conselleira porque é a que está facilitando que Xacobeo Peregrinas sexa unha realidade, un escaparate, un altavoz precisamente pois para decir que hai mulleres que destacan e que son un exemplo para o resto das mulleres, non? E dos homes, por suposto. Pero, pois, vinculando o que acaba de decir Ángela, nós sí que temos unha das rutas, por iso este Xacobeo Peregrinas non se centraliza exclusivamente en Santiago de Compostela, que arrincamos ali en Santiago de Compostela, senón que vai a percorrer todas as variantes do camiño. Entre unha delas está a ruta de Mar de Arousa, que é precisamente onde vai a terminar ela, dende Bilbao ata Vilagarcía de Arousa, entra nesa ría de Arousa, que é a ruta marítima e conmemora e rememora a traslatio do corpo do apóstolo Santiago Apóstol, que está enterrado na tumba do apóstolo en Santiago de Compostela, a meta da peregrinación. Precisamente, pois nós estamos reivindicando tamén desta maneira que se coñezan todas as variantes do camiño e precisamente uns anos para aquí pois está a traballar e se fai o camiño pois a vela, minicruceiros, chegan ata o río Ulla, e no río Ulla pois hai o remonte que é moi bonito e que tamén hai que esperar como en Ribadeo, no? Dependendo da marea, pois tes que ter moito cuidado para chegar. Pero precisamente esta semana se aprobaba no Parlamento de Galicia unha iniciativa tamén que era pois o Camiño do Mar, que esperemos que tamén se poda delimitar ou oficializar, pero de todas as maneiras, pois para transmitir tamén esa ilusión, esa esperanza de decir que toda Galicia son portos xacobeos e calquera persoa que se chega a un porto xacobeo vai a facer o Camiño de Santiago exactamente igual. Por iso sí que creemos que é unha iniciativa moi boa, dende logo que navegando en igualdade para igualdade, pois creo que é unha iniciativa estupenda e, por suposto, bueno, pois nós o que queremos é visibilizar a muller e visibilizar que hai diferentes maneiras de facer o camiño e diferentes camiños cara Santiago de Compostela. Pois aí estaremos. Estaremos tamén moi pendentes de todas as novas ao redor deste Xacobeo 21-22. Moitísimas grazas ás dúas, conselleira de Igualdade en Frego, María Jesús Lorenzana, e tamén a Nava Castro, directora de Turismo de Galicia. Gracias ás dúas. Ti, Ángela, quedas conmigo, vale? Porque vannos acompañar agora tamén as dúas convidadas que nos faltan e vamos a entrar nun dos momentos máxicos deste Xacobeo Peregrinas e a vos, convidovos a ver este vídeo que vos vai encantar de seguro.